novela El Quijote de Madera, Neira Pampín levounos á bella Compostela da súa nenez para revivir unha historia de amores e humildades, de conflictos pequenos ou transcendentais, de tragedias personales e grandezas humildes naquela pechada Compostela do outrora que hoxe é unha das máis destacadas capitais de Europa, indudável capital sociocultural, mundo da creación e interpretación musical e da expresión pictórica. Comprobamos agora que foi. Aquilo era un primeiro paso firme nun mundo ao que só poden acceder as persoas que disfrutan dun pase especial para traspasar determinadas portas. E para algúns privilexiados, a preparación en profundidade nunha determinada especialidade, neste caso a especialidade médica, permítelles abarcar máis amplitude de campo, adquirir coñecementos aparentemente prescindibles ou non exactamente necesarios para esa especialidade, reforzar sensibilidades coas que a naturaleza os dotou e chegar a un estadio vital no que aos 5 sentidos hai que añadir algún outro